Punto quinto, concesión da medalla de prata da cidade á farmacia Couceiro. Voceira do Grupo de Goberno ten a Señora palabra. Alcaldesa. Co informe favorable da Comisión de Nomenclátor, Honras e Distincións que se reuniu o 27 de febreiro de 2019, traese a este pleno a proposta sobre a concesión da medalla de prata da cidade á farmacia de Couceiro. A primeira noticia sobre o establecemento da farmacia do Doutor Couceiro é de 1719. No arquivo municipal consérvase o expediente dun pleito entre dúas boticas, unha das cales pertencía a Alfonso Bermúndez de Castro, pai de 9 xeracións de farmacéuticos, que con carácter familiar e vocación de servicio público, nos seus 3 séculos de historia, permaneceron dando servicio na súa localización inalterable dende o século XVIII, o número 8 da Rúa dos Prateiros. A farmacia de Couceiro, a máis antiga de Galicia, máis que un negocio, un monumento onde tradición e modernidade combínanse. O local segue conservando a esencia das boticas de outrora, a madeira, os tarros, o cristal, pesas e instrumental antigo, un auténtico museo en si mesmo. Pero non exento de modernidade nos novos tempos, pois a farmacia é tamén un laboratorio. Nela elabóranse artesanalmente dende tratamentos dermatolóxicos ata xaropes. Don Jesús Couceiro Núñez rexistrou unha marca e desenvolvemento dunha pequena industria en 1924, elaborando tratamentos a gran escala, un negocio que tamén é reclamo para turistas que visitan a cidade, pois dende o ano 2014 está recoñecido como o establecemento comercial máis antigo de Galicia. En resumo, un negocio familiar de máis de 3 séculos, que é un referente na nosa cidade. Por todo isto, tendo en conta o disposto no Regulamento de Honras e Distincións do Concello de Betanzos, proposo ao Pleno o seguinte. Primeiro, concederlle a medalla de prata de Betanzos á farmacia de Couceiro. Segundo, facultar a alcaldesa de Betanzos ou ao concelleiro ou concelleira no que delegue realizar todos os trámites oportunos para dar cumprimento ao anterior acordo. Voceiro de Betanzos en Común. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, máis alá do feito que son 300 anos que contemplan esa familia de farmacéuticos, o mérito que ten é o feito de manter esa farmacia co aspecto que, digamos, que podría ter hai 100 anos, por exemplo. Incluso coa propia butaca do farmacéutico que ainda sigue ali e sigue na mesma posición, cos mostradores de preparación e todo. Creo que todos os betanceiros temos comprado produtos que fabrican eles mismos e por descontado que, xa digo, non é cuestión da tradición farmacéutica da familia, que xa só por eso ten o mérito de 300 anos de historia, incluso anteriores á propia aparición da Facultade de Farmacia, senón polo feito de como manteñen eso, evidentemente, supoño que é por lógica sin subvencións, que é casi un museo vivinte e que é unha pena a veces que nos quedamos no mostrador e non podemos ver todo o que hai por detrás, que eso, cando tes oportunidade de velo, inda que só sea unha vez, che queda grabado. Pois, evidentemente, vamos votar favorablemente e estamos completamente de acordo coa distinción. Voceiro nacionalista. O noso voto de abstención. Voceiro de Betanzos Novo. Estaremos participando, bueno, sempre que se convocou a comisión e, bueno, da mesma maneira que votamos ali a favor, vamos votar no pleno. Moitas gracias. Voceiro popular. Gracias. Bien, como se manifestó ya por parte de este grupo en la comisión de nomenclator, nuestro voto, como no podía ser de otra manera, va a ser favorable. Voceira, algunha intervención máis? Pois, señor secretario, que se someta a votación. Sométese a votación o punto quinto, concesión da medalla de prata da cidade á farmacia Couceiro. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda aprobado cos votos a favor do Grupo Socialista, Grupo Popular, Betanzos Novo, Betanzos en Común e a abstención do Grupo Nacionalista. Punto seguinte.